Imos falarles agora do 24º hórreo máis longo do mundo, segundo a clasificación que fixo a Asociación Apatrigal. Está no concello da Estrada, en Ribela, e denuncian que ten un alto risco de derrubamento. De feito, metérono nunha lista vermella de conservación e na parroquia están movilizados para tentar protexelo e conseguir que o restauren. Estamos diante dun dos 50 hórreos máis grandes do mundo, representaba, digamos, unha época na que o pobo tiña que darlle parte da colleita á igrexa, por iso se construían os hórreos tan grandes. Tan grandes como 10 claros, máis de 22 metros de longo e 1,5 de largo. A falta de medir un en Serbia, teñen catalogado este hórreo do cura de Ribela como o 24º maior do mundo. E o estado en que está, ben se ve. Está en risco de que caiga con un temporal como lle pasou ao hórreo máis longo do mundo en Ele, que está en Lalín, en Gondoriz grande, que na Hortensia veuse abaixo. En Ribela hai que non acorda en uso. Haberá 60 anos dela, non? Pois, ou dai para arriba. Non, pois hai máis, porque eu tiña 9 anos. Bueno, pois fíjate. E teño agora 80. Pero foise abandonando e hoxe temen por el. Para a veciñanza é un símbolo e un orgullo, así que andan na loita para que se repare. Un hórreo tan grande, é unha pena que estea así. A ver, vale 25.000 euros o arreglo. Deron o presupuesto xa. Tampouco non é tantos cartos o presupuesto que está dado para o hórreo. Pero sí, son 25.000 euros, pero solo parece que solo costean o permiso, que vale 500. Din que a igrexa, que é a propietaria, só pon eses 500 euros, así que terían que buscar outras axudas. Creen que restauralo pode ser unha oportunidade para a parroquia. Sí que tener aquí uno de los hórreos más grandes del mundo puede atraer visitantes, casas rurales que hay cerca, bueno, puede mover un poco la economía de la zona. E conservar un patrimonio histórico e cultural único. Isto forma parte da identidade de Galicia, é dicir, cando alguén pensa en Galicia ou en Asturias, unha das patas da identidade son os hórreos, os cruceiros, ese patrimonio inmaterial, é dicir, a muiñeira, a foliada, todo iso, temos que coidalo, mantelo e mimalo.